A ver, a min gústame recorrer estas fortalezas do século XVI. Aquí está tapado, debe non estar reformando, e non hai nada malo. A xente non ven por aquí porque só o coñece, están máis pendientes do mercadillo navideño que teñen aí, que hai unha especie de non sei que, pero esta fortaleza foi a primeira construída nas Américas, na isla da Española. Mira que ventana, co arco ojival, alá arriba ten os cañóns. Isto é realmente moi interesante. Cantas xente subeu e baixou por aquí.